de como se vai executar ese orzamento de 2019. Entón, temos que asustar tanto os ingresos como os gastos. Estos son todos eses asustes que eu vou analizando no meu informe. En concreto, nese asuste polo grau de execución, o que di a IGAE é que temos que analizar o que pasou nos últimos exercicios orzamentarios e esa previsión de execución aplicala ao orzamento real. Pudera ser que tuviéramos unha sobreexecución ou unha inexecución. Hai que calcular a media dos últimos exercicios orzamentarios e aplicala ao orzamento que agora estamos analizando para ver como imos liquidar no ano 2019. Entón, tomando os datos dos últimos 3 exercicios orzamentarios cusa liquidación está aprobada, que é o 15, o 16 e o 17, bueno, pois nos dá esa porcentaxe de inexecución, que en concreto é 328.605. Eso é o que deriva de aplicar esa media de inexecución ás previsións iniciais. A media de inexecución en cada un dos capítulos e dos 3 últimos exercicios foi no capítulo 1 do 6,67%, o capítulo 2 executouse na súa totalidade, o capítulo 3 o 61,12%, o capítulo 4 o 9,46%, o 5 o 100%, claro, porque nunca estivo orzamentado, esta é a primeira vez que se orzamenta. O capítulo 6 hai unha media de inexecución do 15,67% e o capítulo 7 o 100%. Vale, entón, calculando esta media de inexecución e aplicando as previsións iniciais, aí nos sae a previsión dos créditos iniciais do orzamento de 2019 que poderían non chegar a executarse ao final de 2019. Entón, este asuste xoga no sentido de favorecer a estabilidade. É dicir, se nós temos uns créditos iniciais de 2019 que ao final non chegan a converterse en obrigas recoñecidas, o noso gasto computable do exercicio 2019 non serán 3.815.000, senón serán 3.815.000 menos esos 328.000 que entendemos que polo comportamento dos últimos orzamentos non chegarían a convertirse en obrigas recoñecidas. Ora, iso non significa que non poidan converterse. Todo depende da execución que se dé ao longo do exercicio. Que pasa? Que para facer esa comparación de como se vai a liquidar o exercicio 2019, bueno, pois son os asustes que obriga a ter en conta IGAE. Ora, non ten por que, quero dicir, non ten por que ser nin esa media, nin chegar a producirse ou non. É unha estimación. Un uso de 18 ainda. Sí, pero o 18 non está pechado, entón non se sabe. Entón, o normal é tomar as liquidacións que xa están aprobadas para ter en conta, porque se tomamos en conta os datos do 18 sería unha estimación de como se liquidaría o 18, un dato non é, quero dicir, non é real, non é pechado. Entón tómense os datos das liquidacións últimas aprobadas, que ademais son semellantes entre sí. Quero dicir que non hai ningún dato discordante que poida ser considerado un valor atípico. Ese é o sentido deses 328.000 euros. Moitas gracias. Con respecto ao incremento que vostede preguntaba en relación co IBI, decirlle que sí que hai unha baixada que nos predixo, tanto nunha como noutra. De feito, houve confusión sobre de recibir a xente o do Urbana, porque non lle coincidía co anterior, porque había a cifra, sempre miras cando chega que identifica non somente polo número da parcela, pola referencia catastral, identifican pola cuantía, e era por eso, porque non había, se nota, a baixa. Hai altas de edificacións, son 4 anos de atrasos. Esas altas lles cobran as que estaban construídas desde hai 10 anos, de 4 anos atrás, lle cobran esos 4 anos, se suman. E había vivendas, había máis de unhas 30 vivendas sin dar de alta, e había, pois, tamén o que son outro tipo de edificacións que pasaron a ser consideradas pola norma. Vale. Xa había unha previsión que tiñamos, pero que non se podía, nin a secretaria podía ter en conta, e eu tiña como informativa a referencia de evolución catastral de que iso era así. E en moitas
non sei dúbidas se eso se vai a ver, tampouco veña Estás tamén hubo en esa mesma as altas. No, as altas non. Estás vendo no recibo da contribución os dos fases que está vendo e non aparece ninguna baixada por ningún lado. Eso é mentira. Bueno, As baixadas desde o meu propio recibo ata o de todos os veciños que eu comentei se les había chegado, habían comprobado o da IBI urbana, e os que están aquí e viven aquí, claro, você non o pudo comprobar, pero os que vivimos aquí, sí que o pude comprobar. os que vivimos aquí e temos vivenda aquí, Sí que o pude comprobar. podemos ver, na súa vivenda non. Sí que o pude comprobar. Na súa vivenda non, señor Paradero. Porque vostede non vive aquí, non ten residencia aquí, salvo que estemos equivocados. Pero non somos Hai que dar a únicos. hai que dar a alta o seu nome. Non é o único. Non hai máis xente, pero vostede é un deles. Non somos únicos. Vostede é un deles. Porque sempre me está votando sempre. No, eu digo, é que eu non estou votando na Usted no seu equipo de goberno tamén ten xente que non vive no Eu estou dicindo solamente unha cousa. Pero estou dicindo que teño recibos de veciños do Concello do Vale, Xame. efectivamente. Vale. E salvo que non hai error, se non hai que reclamar ese error a quen o cometera, de aplicar a rebaixa que aprobamos todos neste pleno, porque foi algo que aprobamos todos. Entonces, propuxo o equipo de goberno, pero aprobamos todos. E esa rebaixa foi aplicada, non podemos poñer con un dedo tapar o sol. Entonces, no meu recibo, se foron 20 e pico euros, no outro recibo foron 50, sí, e moitos máis, non é dos que máis, polos que eu vi. Vale, e entonces podemos traelos todos e comprobar, traemos o ano anterior e este o vemos, así de fácil. Salvo aquelas vivendas que tiveran un incremento do seu valor. En base a criterios que ten catastro, non o Concello. Esa revisión non a fai o Concello. Entre que se diga que sí, non a fai o Concello. Entón, a fai catastro, comproba, e aquí hubo xente que vai facer reclamacións, unhas aceptaron e outras non, e se se me incrementou o valor na vivenda, incrementa o valor catastral. E ao aumentar o valor catastral, pois tamén, a parte que ten que... Podemos estar ou non en acordo ou en desacordo, pero é así. E aí non ten nada que decir o Concello, e vostede o sabe, ainda que despois se poda negar. En canto ao convenio, tan pronto se teña, se lle remitirá, ese máis o que temos con educación, que non consta aí, porque todavía non sabemos, se lle digo, como é a parte da redacción en que estamos, o Concello solicitou un cambio e están a recoller para cubrir o grupo deportivo. Como outras inversións que se farán que non figuran aí de momento hasta que estén consolidadas. O que me gustaría decir é que se cancelaron todos os préstamos, que non dixen antes que me esquecín, a longo prazo que podía xerar xuros no principio do cenado. E a única débeda que figura é a das partes da Diputación a través dos préstamos no POS. Sempre hai unha parte das inversións que van a cargo de unha cuantía que é préstamo e que se está aprazando a súa devolución a outros anos, pero que figura así. Me de dárnolo como non estou facendo ningún tipo de reclamación política, sino que era nos dos grupos, non? Hai unha parte que está como préstamo, iso tamén me dá dado por axustes internos que les fan de cara a cumplir os parámetros que todos deben cumplir, pero que os concellos non os perxudican e que todos os da provincia estamos a concertar. E con respecto do persoal, decirte que hai máis funcionarios agora e hai pouquísimos, pero cando se chegou a este concello había un que era o Habilidade Nacional, non estaba feito inventario, non estaba feito convenio, non estaba feitos un montón de cousas que se foron facendo e espero que antes de rematar a legislatura teñamos inventario, teñamos un inventario non completo, pero o que se poden facer para ir modificando según se poida. 15 anos pode facer algo tamén, E en 25 máis. E moito máis doado. E vostede sabe que o inventario se trouxo aquí e hubo 200 alegacións e
e quedou despois sobre a mesa, pero hubo ese traballo que antes, que outras veces non se fixera. Eu vou falar de presente, non vou a ir á historia, porque creo que ao mellor sabía... Que falou vostede de No, de historia? pasado falou vostede. No. Que fala do que acaba de decir. En canto a traballadores, estou dicindo, contestando o que vostede dixo. Hai o máximo interés deste equipo de goberno en firmar ese convenio. Máximo interés. De feito, está prácticamente acordado. Hai que fazer a reunión o trámite pertinente, pero están aceptados todos os termos do convenio. Iso fai 2 anos tamén o dixo. No, eu non dixen Sí, fai 2 eso. anos Eu non dixen eso. que estaba con eso. No. Fai 2 anos. Sí. Non, eu digo a vostede que iso está así, que de feito se van a pagar os trienios que están xa cuantificados no orzamento. E se van a pagar, dado, se temos a reunión este ano que xa vamos a ter, incluso xa na nómina de xaneiro ou incluso de decembro. Estamos con eso. E despois o de ABPT non é doado. E temos que facer moitos meses de negociación, ambas partes, traballadores, que así se recolle no convenio, e tamén por parte do Concello e de técnicos para facer unha boa RPT. Non é doado. Non é doado. facer de frente e habrá que pero resolver ningún problema facer ningún tipo de frente. Non podemos decir como me dixo unha vez. Deixou no aire vostede, non quero establecer diálogo porque xa expuxo antes. E estou contestando todo o que vostede dixo. Aquí non se sabía, con respecto a unha das cousas que dixo, un dos puntos que decía a secretaria introductora que había que modificar. Voulle ler, mire, pode ir á página 12 do informe de Secretaría de Intervención. No punto 4, me gustaría que o lera para que vira que aquí é o que se refire a secretaria cando fai esa referencia. Se quere eu o leo. Sí, faga favor. É longo, Sí, pero... Vou a ir, hai dous cadros, un deles fala dúas tablas, hai onde aparecen os complementos, as retribucións básicas, destino, complemento de destino, complemento específico, productividade e gratificación, funcionarios, dos funcionarios. Página 12. Isto é en relación a dos funcionarios, vale? Que é o que ela se refería. Solo funcionarios? Como se observa, perdón, sí. Solo funcionarios? Sí. Me parece que hai gratificacións en xente que non son funcionarios. Lea este informe, por favor. Non teño aquí ahora esa copia. Como se observa, non se cumple o límite en relación co complemento específico. Solucionar este incumprimento non é sincero. O espírito da norma en relación ás retribucións dos funcionarios públicos é que o salario total non quede suxeito a unha estrutura absolutamente rígida, que podería significar un certo grado de desmotivación, a famosa expresión coloquial café para todos, que a veces é o que máis gusta. Así obriga a establecer elementos retributivos de carácter subxetivo que sirvan de incentivo ao funcionario. Do mesmo xeito, os límites máximos actúan no sentido de impedir a arbitrariedade, evitando que unha parte importante das retribucións poidan recaer en conceptos salariais non fixos na súa percepción nin períodos na súa vindicación. O que podería supoñer unha espada de Damocles sobre un funcionario. A norma trata de que a estrutura salarial teña uns elementos objetivos ligados ás características do posto de traballo e ao nivel exigido ao funcionario para o seu desempeño, e uns elementos subxetivos ligados ao maior interés, ao grado de iniciativa e ao desempeño da xornada de traballo, etc., que sirvan de incentivo ao persoal para o mellor desempeño do seu traballo. Eso o di a norma. Nas tablas anteriores observamos que o complemento específico que supera o 75% da base de cálculo, en cambio, as cantidades, e non o pode superar, en cambio, as cantidades asignadas á productividade e gratificacións están moi por debaixo do seu límite, do límite establecido. Existe unha descompensación na distribución destes conceptos retributivos, é dicir, un supera o 75%, que é o complemento específico, do que é fixo, e as gratificacións asignadas á productividade e gratificacións, esas cantidades, pois non chegan, non? Están por debaixo do límite. Unha primeira solución podería ser a baixada do complemento específico, pero esa baixada non sería legal.
pola propia natureza do complemento específico. O complemento específico debe ser determinado de maneira obxectiva e responde ás características particulares de cada posto de traballo. Só podería ser modificado no marco dunha nova valoración do posto de traballo e fundamentado no cambio das características particulares dese posto. Se mantemos inalterable o complemento específico, poderían cumplirse os límites retributivos no artigo 7 do Real Decreto 861/1976, incrementando as cuantías destinadas á produtividade e gratificacións do seguinte xeito: suporía un incremento de 9.363,83 euros en relación co orzamento anterior. Esta funcionaria, di a secretaria interventora, descoñece en que momento se produciu o incumprimento dos límites retributivos. O que é certo é que cada vez que se crea e modifica unha praza de funcionario deben preverse todos os conceptos retributivos: salario, trienio, suplemento de destino, específico, productividade e gratificación. De tal xeito que a creación ou modificación de postos non supoña unha distorsión ou incumprimento dos citados límites. Pode ser que nunca se cumpriran, ou pode ser que na creación das últimas prazas de funcionarios, o que eu dicía antes, o técnico da Administración Xeral e tamén o auxiliar administrativo, non se contemplasen as cantidades exentadas para os conceptos de productividade e gratificacións, e isto motivase o actual incumprimento. É dicir, que non se cubriron esas prazas e non se dotou a partida de gratificacións de productividade. Que pudo pasar, pero non se sabe. Estamos falando de hipóteses, vale? Eu penso que debeu de ser así. O problema é que aumentar o capítulo 1, perdón, o problema é que aumentar o capítulo 1 nos conceptos de productividade e gratificacións suporía un incremento retributivo indirecto que estaría prohibido polas últimas leis dos orzamentos xerais do Estado. Así, ante a tesitura de incumprir un precepto regulamentario, Real Decreto, ou un precepto legal, como a LOXE, é preferible manter o capítulo 1 tal como está, que cumprir calmo se... E deixar para un momento posterior, coa aprobación dunha relación de postos de traballo, por exemplo, a corrección desta distorsión. O que falla a secretaria interventora é decir que isto está así, que debía haber para gratificacións, o sea, é todo o contrario do argumento que esgrimiu vostede en principio, que debe dotarse esas dúas cantidades de 9.000 e pico de euros en gratificacións e productividade, que non están dotadas suficientemente, e que iso ten que quedar xa recollido na relación de postos de trabalho. E iso estaba o complemento específico, que baixaron na parte que corresponde, que son, me parece, de supera o 75%. Sí. Era unha modificación de 9.000 e pico de euros que a leín anteriormente. Iso é o que decía, nada máis que eso. E o acordo que temos que... Señor Turnes, unha intervención? No. O acordo que temos que votar sería, primeiro, aprobar inicialmente os orzamentos xerais do Concello de Lousame para o exercicio económico 19, xunto cos seus anexos e as súas bases de execución. O resume que aparece, que vostedes xa coñecen, que aparece na tabla que se pasou por capítulos. Segundo, aprobar inicialmente o cadro de persoal comprensivo de todos os postos de traballo reservados a funcionarios, persoal laboral fixo temporal. Terceiro, dispoñer ao público o expediente completo do orzamento xeral para o exercicio 2019 e o cadro de persoal durante o prazo de 15 días hábiles a contar dende o seguinte ao da publicación do correspondente anuncio no Boletín Oficial da Provincia, durante os cales os interesados poderán examinalo e presentar as reclamacións ante o Pleno. O orzamento e o cadro consideraránse definitivamente aprobados se durante o citado prazo non se presentasen reclamacións. No caso contrario, o Pleno disporá dun mes para resolvelas. De todos os xeitos, o orzamento e o cadro de persoal definitivamente aprobados non entrarán en vigor até a súa aprobación definitiva, expresa ou tácita, e publicación da mesma no Boletín Oficial da Provincia. Cuarto, unha vez aprobados definitivamente, o orzamento resumido por capítulos e o cadro de persoal serán publicados no Boletín Oficial da Provincia e remitiránse unha copia dos mesmos á Administración do Estado e ao órgano competente da Comunidade Autónoma. Votos a favor da aprobación do orzamento, abstencións. Moitas gracias. Durante esta sesión, vou seguir.